Imos facer un dibuixo puntillista, é dicir, un dibuixo que imos colorear seguindo as técnicas que utilizaban os puntillistas do século XIX. Básicamente consistía en pintar con puntos de cores primarias e deixar que as cores secundarias se formasen na mente ou na retina do espectador en vez de pintalas directamente. Imos necesitar lápiz para facer o dibuixo e logo mellor rotuladores. Valen lápices de colores, valen témperas, pero se temos rotuladores casi que o mellor. Rotuladores das cores primarias, é dicir, azul, vermello e amarelo. Iso sí, eu aconsello incluir outro azul, os dous azules, un máis claro e outro máis oscuro para dar sombra sobre todo, e incluso tamén o rotulador negro, porque aínda que o negro se pode obter ca mezcla dos outros tres colores, é certo que a veces é moi difícil, hai que poñer moitos puntos para que sala negro, entonces ao final xa non son puntos, son unha especie de masa, non? Ben, o primeiro é facer o dibuixo, vale un dibuixo calquera, podese copiar, podese calcar, podese imaginar, cada un que faga o que queira. Eu, por exemplo, vou facer unha especie de paisaxe, porque pois imos xa a poñer colores. Se a zona que vamos a pintar é de algún destes colores primarios, pois nada, o único que hai que facer é liarse a poñer puntos. Eso sí, podemos aproveitar, dependendo da densidade de puntos que poñamos, vai quedar un color máis oscuro, máis claro. Por exemplo, vou pintar o ceo, vou pintarlo con este azul, entonces o ceo sempre máis clariño hacia baixo, por debaixo vou poñer menos puntos, ou tamén vou aproveitar a ventaxa que teñen estes rotuladores de ter dúas puntas, entonces vou a poñer por debaixo destes puntiños máis finiños e por arriba destes máis gordos. Ben, como se poñen puntos? Pois o chou, quero dicir, non hai nin que por que facer línea, nin por que poñelos de ningún... Como vedes, estou acabando co azul e lle din volta a cámara, porque senón tapaba coa man o que estaba facendo, non podía desver, pero vedes que eso, os puntos se poñen de calquer maneira, puxen máis gordiños hacia arriba, máis finos hacia abaixo, pero insisto, se non tedes dúas puntas, o que hai que facer é poñer máis por arriba e menos por abaixo. En cuanto ás nubes, para perfilalas sin chegar a facer línea, pero sí que con puntiños tamén azules, pois lle faz un poquinho a forma e as deixas en blanco, porque, queridos, as nubes son blancas e o ceo azul. Temos o ceo entonces. Ahora imos a pintar as montañas. As montañas vamos a utilizar unha mezcla, vamos a facer verde, e o verde hai que facelo, como sabedes, con azul e con amarelo. Eso sí, a distancia añade azul, por tanto, as montañas máis de lonxe vamos a botarlle máis puntos azules e menos amarelos. As de máis cerca botaremos máis ou menos igual de azul e de amarelo. É mellor poñer o azul por debaixo, porque se poñemos amarelo por abaixo, o azul prácticamente o tapa e non hai mezcla. Para poñer puntos, bueno, vou poñer azul. Vale, mirade, pintei estas dúas montañiñas, dinlles co color azul. Ahora voulle dar amarelo para facer verde. Se vos fixades, non as pintei todas exactamente igual, sino que por unha parte, por esta parte de aquí, puxen máis puntos azules e por aquí menos. Eso vai dar certa sensación de sombra. Se pode facer ou non, ou se pode poñer todo igual. Ben, como se pon o amarelo por encima? Pois directamente por encima. Non hai, por suposto, nin que coincidir cos puntos
cos puntos azules de abaixo, ni moito menos, sino donde cuadre. Vamos poñendo puntos. Vedes que donde cuadra xa se forma directamente verde, e donde non cuadre, no que queda amarillo solo, despois visualmente vai dar a impresión de verde tamén, vale? Así. Estou rematando as montañas, como vedes, tamén pintei un poquinho o río, que evidentemente é azul, pero tamén lle vou poñer un poquinho de verde aquí para facer pois reflexo. Vou facer entonces estas fragas que hai aquí. Vamos a facer como se fora outono, é dicir, con colores roxizos. Para eso, para facer naranxas, por exemplo, utilizaremos o vermello e o amarelo. Pero eso sí, previamente vou a dar unhas pequenas zonas de sombra, e para eso utilizo o azul máis oscuro que seleccionamos antes, non o azul co que fixen este verde, sino o máis oscuro. Por exemplo, este arboliño de aquí, poñolle Vale, vou a ver se enfoco esta vez. Bueno, para ir rematando, vou cubrir toda esta ladeira de verde tamén. Eso si, deixando un cachiño aquí para poñer unhas flores e tamén pintando este banco de outra maneira. Pero primeiro vamos a pintar a ladeira de verde, de acordo? Así que xa puxen azul por todo o fondo desta ladeira e xa empecé a dar o amarelo para ir facendo a erva verde. Hai dúas excepcións aquí. Puxen un azul máis oscuro, o azul oscuro que tiñamos, para facer a sombra do banco, precisamente. E aquí, se vedes, estou poñendo, antes de pintar o verde, estou dándolle uns trazos con vermello, porque con eso consigo facer, vou conseguir facer unhas flores da última cor secundaria que nos quedaba, que é o violeta. O violeta faise con azul e vermello. Entón, como xa temos por debaixo azul, se lle damos co vermello, pois facemos unha mata de floreciñas por aquí, e despois, eso sí, remato poñendo todo verde. Imos coa pregunta do millón. Profe, como se fai o marrón? Vale, pois o marrón se fai precisamente cas tres cores primarias. Azul, vermello e amarelo, e ademais preferiblemente nese orden, como sempre, para que o amarelo quede por arriba e non se tape. Eso sí, vamos a utilizar dous azules, o claro e o oscuro. O oscuro nas zonas de sombra do banco e o claro nas zonas en que lle daría luz. Por exemplo, bueno, pois eu creo que xa está. Quizás quedou un pouco psicodélico, pero tamén se trataba de ver como se conseguían as distintas cores primarias, secundarias, etc. Así que nada, animarnos a facelo e recordarvos, estes dibuxos, como todos, pero estes especialmente, melloran moito se os vemos de longe. De longe. Calquera pregunta, vou estar na casa, que non se pode salir.